Eu son Andrés, son presidente do Club de Remo da Pobra do Caramiñal. Levo moitos anos, moitos anos. Os que levan moitos anos no mundo de remo xa me coñecen. Empezan todos os rapaces, de infantil, nos bateis, indo ver regatas, con un xanillo de participar, a familia. Bueno, sempre viví nun entorno moi relacionado co Club de Remo. E empecé como remeiro, colaborador da directiva e acaba de presidente. O Club de Remo da Puebla fundouse no ano 79 e os primeiros 15 anos, algún máis, foron de moitos bandazos, de locais en condicións pésimas, fábricas de conserva que pechaban, aproveitamos. A verdade é que se pasaron moitas penurias. No 95 estas instalacións non eran o que son agora. E bueno, pero isto é un traballo de moitos anos, de moita xente, de moita colaboración. E hoxe en día pues, podemos estar satisfeitos coas instalacións e coa actividade que estamos desenvolvendo. Pois o afrontamos con moita ilusión e con ganas de manter a filosofía que temos neste club. Darlle entrada e darlle cancha á xente nova. Somos un club de toda a vida de canteira e este ano, bueno, pois dousenos a circunstancia de poder contar cun plantel moi amplo e baixo ningún concepto podíamos renunciar aos principios do noso club, que é darlle entrada no equipo á xente nova. Houve anos nos que esa xente nova era imprescindible para que a treiña da Pobra estuvera no mar e este ano é imprescindible que haxa dúas treiñas no mar para que toda a xente nova do club poida armar. A motivación, o plantexamento aquí sempre foi de que a día de hoxe seguimos sendo un único equipo, un equipo formado por 35 remeiros e cada un estará onde o adestrador decida que ten que estar. Ao final, aquí do que se trata é de que todo o mundo poida remar, que as portas do club ten abertas a todo o mundo e, evidentemente, un equipo A ten que ter uns objetivos e un equipo B ten que ter outros e a finalidade de cada equipo é distinta, pero a ilusión, eu creo que a ilusión dun rapaz de 17 anos que quer remar por primeira vez unha regata de treiñas é enorme. Evidentemente é un bom momento. Vimos de aí solamente 2 anos pasamos serios problemas para poder completar un equipo e para poder afrontar a nosa primeira temporada na Liga A. O ano pasado non pasamos esos apuros e tivemos unha temporada aceptable e evidentemente co plantel que temos o feito de poder asumir con 2 equipos inscritos na Liga por ese lado, por o que é a parte da categoría reiña, si estamos moi contentos e si é unha... Si pode ser xa un éxito a día de hoxe o feito de ter os 2 barcos. O objetivo de Puebla B non é cuestión de marcar nos objetivos deportivos de estar na tanda boa, estar na tanda... Tampouco podemos decir con participar nos conformamos. Puebla B vai depender moito das circunstancias, incluso cas que se mova Puebla A. Entón, o rendimento deportivo do equipo B tamén vai depender moito das circunstancias que se dé e dos trocos que se poidan facer. O objetivo real é que todo o mundo teña regatas, que a xente se vaya rodando e incluso que algúns remeiros veteranos que non vían factible xa o poder aspirar a competir nunha traíña do nivel que pode ter o equipo A, pois, pero que si teñen ilusión de seguir remando, de seguir traballando, pois poden o facer neste equipo. É que primo resultado é moi complicado. Nos estamos convencidos. O clube ten que estar este ano, ten que estar o ano que ven, ten que estar dentro de 2 anos. Xogarnos todo a intentar este ano facer algo. É complicado, é complicado. Nós consideramos que somos un club de canteira. Esa é a filosofía do noso club.